cambien, nin se equivocaron de canle, nin están vendo unha película americana. Están vendo imaxes de Vigo, máis ben, prepárense. 2, 1, 0! Porque dentro de nada despega o Nadal máis importante de España. With the light, with the music. Este ano instalaránse nada máis e nada menos que 12 millóns de lámpadas LED de decoración. A data na que Vigo cegará o hemisferio occidental aínda é unha incógnita, pero si se sabe que haberá novidades. Ademais da Gran Nora, abrirán 4 pistas de patinaxe e varios mercados de Nadal. Non só o centro acollerá atraccións, os barrios e o centro comercial Vialia tamén se encherán de reclamos. E como non podía ser de outro xeito, os vigueses tamén se superarán na xoia da coroa. A árbore de Nadal da Porta do Sol alcanzará os 45 metros, moi por riba da emblemática árbore do Rockefeller Center de Nova York. Será case tan alta como a mesmísima Torre de Hércules. Cando se fala de botar contas, Vigo non escatima por Nadal. 460 rúas iluminadas, case 1.500 grilandas e 3.000 árbores iluminadas durante 2 meses. Animarase María Carey a visitar por fin a capital do Nadal? A que si está confirmada é a visita oficial de Papá Noel e os Reis Magos. Como é de esperar, non queren perder o espectáculo de... Música e luz! E que, señores, estamos xa en plena conta atrás pro Nadal. Mi madriña Bernardo, cantas novidades, pero que veña xente de Canadá e Estados Unidos, a min xa teme pampa, Bernardo. O que sí que lle temos que dicir é que pode rentar máis adquirir a viaxe organizada, Rocío, en vistas de que as habitacións parten xa dos 100 euros por noite durante esas datas, sobre todo nas fins de semana. Cada vez máis axencias ofrecen packs de viaxes especiais para visitar onde comeza o Nadal no planeta, que diría Abel Caballero. Exemplo. Comezamos pola península. Atopámolo pack Nadal Máxico en Vigo. 3 noites de hotel, en hotel de 3 estrelas. Hai que consultar o aeroporto de saída dende a península. Exemplo, 22 de decembro, o día da lotaría, prezo dende 287 euros por persoa. Polo que vemos no anuncio, o de papar vai por conta de cada un, porque non di nada nin de pensión media, nin de pensión completa. Pero hai opción tamén para viaxeiros que veñan dende o Reino Unido. O paquete Eurotour Wide Coach Tour Christmas with the Ice Vigo Edition, chamase así, 6 días, do 22 ao 28 de decembro, sería pasar o día de Nadal aquí en Galicia, que mellor plan, hotel de 4 estrelas, media pensión, con excursións a Braga, aquí a Santiago, e a cidade da Coruña en habitación compartida 995 euros. Isto dende o Reino Unido. Pero hai máis. Dende o outro lado do Atlántico, atendan, unha axencia ofrece o paquete Vigo Vacation Packages, con datas flexibles entre decembro e xaneiro, con voos ata o Porto dende Nova York, Miami, Los Ángeles ou Chicago, en hotéis en Vigo de 3 ou 4 estrelas a partir de 746 dólares, o que serían uns 640 euros máis ou menos. Entre os eslogan dos anuncios estadounidenses, que atopamos esta mañá, están: se buscas unha escapada urbana divertida, elixe un paquete vacacional a Vigo. Non lles chegará o Nadal dalí. Ala, xa sabedes como vai o mercado para visitar The Music and the Lights. Imos ata Vigo. Hola, Rocío. A que ritmo van esas reservas? Contanos. As reservas van vento en popa toda vela, Bernardo, pero mirade, non só as reservas, tamén as rúas de Vigo que están ateigadas de xente e de luces tamén. Eu xa vedes que me puxen estas gafiñas porque, claro, vindo a ver as luces, había que vir preparada. Tamén miren de vermello porque parece que a cor un pouco de Nadal. Non sabedes, vamos a tomar temperatura aquí a Vigo, a ver como vai a cousa. Moi boas, onde veñen vostedes? De Ávila. Veñen de Ávila, a que veñen a Vigo? Pois a ver las luces. E puideron dar así unha voltiña polas rúas a ver como está a cousa? A ver, Vigo, que non lo conocíamos y bueno... É famoso polas luces? Sí, es famoso. Famoso por las Por luces. eso es el motivo de venir. Pero muy bonito. Porque no me lo creía, lo he visto en televisión siempre y ahora lo veo en directo. E vostede dixo, ai, vino na tele, pero quero velo tamén ali. En directo. Por moitísimas grazas por atendernos. Vamos a seguir tomando a temperatura por aquí, que vexo aquí unha parella. Moi boas! Muy buenas. A ver, como vai aquí? A que viñeron a Vigo?
Pues a ver cómo estaba montando todas las luces, el árbol de Navidad, bueno, lo que es... Canto mide este árbore que estamos a ver aquí ás nosas costas? Pues este árbol va a competir con el de Rockefeller Center y creo que está sobre 45 metros. O máis alto da historia de Vigo. Yo creo que sí, bueno, y vamos a ir como campeones, por supuesto. Vamos que ganamos seguro, con semejante ciudad tan bonita, tan iluminada. Vamos, que Nueva York se queda corto. Tenemos un alcalde que, bueno, que lo está haciendo... Aquí andan a traballar polas luces. Mirad unha cousa, falábamos do árbore agora, falábanos de 45 metros de alto, 13 de diámetro de base, e saben vostedes canto mide esa estrela que vai a ir aí arriba? Pues no, pero viendo esto, a lo mejor sobre 25 metros, 30... Igual se pasou vostedes, se o árbol mide 45, esta estrela que estamos a ver mide 12. E xa temos a hora exacta na que se vai a colocar en riba do árbore. Voulles a dar unha noticia. E vamos a dar aquí en directo, para toda Galicia. Saben a que hora vai a ser? Pues no sabemos. Ollo, vai a ser hoxe e vai a ser ás 6 da tarde van a colocar esa estrela en riba do árbore. Vamos a facer aquí unha aposta. Cantas luces creen que pode ter ese árbore aí dentro? Solo o árbore, eh? Hay muchísimas. A ver, bota, diga, cantas cree que vostede que pode ir? No sé, yo que sé. Podemos decir alguna tontería, pero a lo mejor 30.000 luces. Mais moitas máis. 150.000. 100.000 luces que vai ter o árbore e xa vedes, seguimos aquí tomando temperatura a Vigo, moitísimas grazas por atendernos, porque aquí en Vigo, vivo Nadal, compañeiros. Pois grazas, Padín, vaya titular, nos acabas de deixar eu a dúbida. Miren que alto ese árbore, pero como van a depositar aí a estrela? En helicóptero ou algo así, non? Vaise descolgar alguén dende algún punto? Grúa xigantesca. Unha grúa, en fin. A ver, o que está claro, non, é que Carla, bueno, pois aí Vigo conseguiu colocar este evento a un nivel internacional. Eu a dúbida que me entra con este asunto é como conseguir conxugar o que está claro que é un evento que deixa moitísimos cartos na cidade, sobre todo no sector hostaleiro, co confort de veciños e veciñas, non? En canto a mobilidade, sobre todo pola cidade, non? Eso coido que será dificilísimo, non? Sobre todo a xente que vive realmente na contorna, non? Pois durante tanto tempo, ademais, porque claro, se fose unha semana, pois todos estamos dispostos a aguantar unha semaniña de bronca a cambio deses cartos, non? Máis tempo, casi dous meses, porque isto remata en xaneiro, non? Mediados de xaneiro, pois é complicado, é difícil, non? E por outra banda, eu creo que tamén se presentará máis temprano que tarde se presentará o problema que se presenta en verán en todas as grandes cidades, é dicir, ata que punto unha cidade como Vigo, que tampouco é unha cidade extremadamente ordenada, que tampouco é unha cidade extremadamente fácil para circular, hasta que punto esta cidade é capaz de absorber un volumen tan grande de xente, é dicir, de transitar, de que esa mobilidade sexa fácil, de que non interrompa as actividades normais de unha cidade que é Porto, que, polo tanto, hai tráfico de mercancías, etcétera. Estamos vendo que no verán hai cidades que están manifestándose contra o turismo, ¿no? Intentando botar fora o turista. En Vigo, en inverno, estamos atraindo o punto máximo. É que por unha banda, non, José Manolo, o reto era desestacionalizar o turismo. Aí eu creo que está conseguidísimo, as cifras o avalan. Aquí un pouco o reto é como non morir de éxito, como se di, non? Efectivamente, sí, como decía, despois son desde novembro hasta xaneiro, calculase aproximadamente uns 5 millóns, verdade, de visitantes. É certo que esas 12 millóns de luces LED, esas dúcias de calles todas iluminadas, ese impacto económico de 800 millóns de euros, que é moi importante tamén. Claro, en todo isto inflúe moitísimo a cobertura mediática, non? As redes sociais, o streaming, en fin, todo este tipo de promoción. Ti mesma, Rocío, sendo precisamente viguesa, contribuídes todos vos a potentar, non? E a mellorar esa imaxe turística, esa imaxe de marca turística precisamente de Vigo, tamén no período de Nadal. Pero efectivamente hai que ser cautos, non? Porque, a ver, os certos analistas din que a veces o mellor no tema dos estranxeiros as cifras poden estar lixeiramente pois infladas, non? Vale, que sabemos que sí que hai días moi concretos, os 27 de decembro, etcétera, onde abundan moitos máis. No 22 houve 170.000 visitantes, dos cales dis que 30.000 aproximadamente eran estranxeiros. Pero efectivamente, cal é
E a outra banda? Pois a outra banda son problemas, zonas saturadas, os aparcadoiros, que tamén é moi difícil, a mobilidade que xera pois tamén, digamos, de distintas pois inquedanzas mesmo nos propios vigueses. En fin, imos ver como é a ocupación, pero se isto redunda en beneficios dos nosos hoteleiros, dos nosos empresarios, pois benvido sea.